Díaz. Bueno, señor Puy, xa lle dixen na comisión que lexítimamente entre o noso grupo parlamentar e o seu non nos íamos a poñer de acordo na política de ingresos que defendemos cada quen. É materialmente imposible e, ademais, é lexítimo que seña así. É lexítimo, sobre todo, porque vostedes forman parte de un ideario político que pula justamente por un sistema tributario no que, de ser posible, haxa a menor presión fiscal, de ser posible os ricos menos aporten e de ser posible pues que cada quen pague os servizos públicos en atención ás súas necesidades. Non pasa nada, é o seu modelo fiscal, é o seu modelo de sociedade. Eu lle dixen na comisión que en función do modelo tributario de cada pobo, pois así se define o nivel de servizos públicos que ten, é lexítimo, pero non o compartimos en absoluto. Me parece, bueno, bastante tremendo que vostede defenda aquí as súas cuasi exencións ao imposto de sucesións e de doazóns e de outras moitas propostas, cando dende o rigor científico e dende a proposta da que vostede falaba no principio de redistribución fiscal e tamén social, os técnicos de Facenda, que non son marxistas, leninistas, son técnicos, especialistas, profesionais, están dicindo que é aberrante, que é tanto como facer desaparecer de facto eses tributos absolutamente necesarios en tempos de crise para este país. Quería aproveitar tamén para desmentir a afirmación que vostede fixo. Esta é, no artigo 4, señor Puy, a proposta que nos facemos. O que vostede non dixo é que nos tramos, na base liquidable, nos tramos superiores de renda, o que fan vostedes é baixar aí de maneira sustancial, efectivamente, a presión fiscal. E o que non dixo vostedes é que, de facto, por debaixo dos 12.000 euros, señor Puy, ninguén fai a declaración da renda. Por tanto, claro que os impostos e as emendas falan. Nos o que facemos justamente nestes tramos por enriba dos 53.000 euros ao ano, pois efectivamente aumentar a presión fiscal. Vostedes o que fan justamente aí, de maneira injusta, é baixala. Claro que non hai acordo. É materialmente imposible. Bueno, eu quería desmentir algunha das cuestións que vostede dixo. Falou de que os orzamentos públicos sirven, en primeiro lugar, para dotarnos de crecemento e estabilidade. Dous, teñen como objetivo a redistribución fiscal. Tres, mellorar a asignación de recursos na provisión de bens públicos. Neste imaginario doutrinal, eses tres requisitos, señor Puy, non se cumplen con estes orzamentos. Xa lle acabo de poñer un exemplo. É curioso como baixan justamente de maneira sustancial nas rendas salariais máis elevadas, non? En detrimento de aceptar a nosa emenda que xusto fai exactamente o contrario. Falou da socialdemocracia de Valls. Bueno, si Valls é socialdemócrata, eu son monxa de clausura, señor Puy, me vai permitir a expresión, pero claro, de verdade, con todo cariño, é dicir, a linguaxe moi perversa, pero afirmar que o señor Valls é socialdemócrata e que Óscar Lafontén vai infartar, sin lugar a dúbidas, e Óscar Lafontén non é ningún revolucionario, un socialdemócrata clásico. Ben, vostedes fixo aquí unha loa a unha Unión Europea e a un euro, bueno, que semella ser maravilloso según vostede. Non llevo a dicir o que opinamos, non, señor Puy? Mesmo creo que a convicción xa unánime nos povos do sur de Europa e no povo galego de que é un auténtico pesadelo para todos e para todas nos. Falou de marxe keynesiana no gasto e mesmo reínme por eso, sorrín por eso, esa marxe que nos permite o artigo 135.3 do texto constitucional pactado PP-PSOE. Señor Puy, vostede sabe que é absolutamente incerto o que está dicindo, sábeo perfectamente, non hai marxe keynesiana ninguna neste orzamento e non hai permisibilidade de ningún tipo respecto do que vostede está a dicir. Do que temos que falar aquí é da alternativa, señor Puy. Primeiro, ocupou moito tempo en falarnos de moitas cousas, pero non nos explicitou por que non acepta ninguna das emendas da oposición, que sería convinte que o fixera. Segundo, falamos de prioridades. Eu llevo por un exemplo das nosas prioridades e das súas prioridades, digo súas do Partido Popular.
Bueno, o programa de libros e material gratuito nas escolas deste país costa aproximadamente 11 millóns de euros e a Cidade da Cultura, ese burato negro, ese mausoleo do señor Fraga, vostedes adicanlle 9,9 millóns de euros. Bueno, pois nos dicimos, mire, se hai que elexir como vai desto, non? De cañóns e mantequilla que nos enseñaban nos libros de Samuelson, pois como hai que elexir, mellor elixamos ocupar eses millóns de euros nos libros gratuitos e no material escolar e non, efectivamente, no mausoleo do señor Fraga Iribarne. Por un exemplo. Falounos tamén do Foro Económico de Galicia. Señor Puy, rigor doutrinal, non digo, tampouco nos explicitou o diferencial negativo. Eu comparto o que acaba de decir a señora Pontón, señor Puy, e que o que acaba de afirmar vostede aquí é afirmar o fracaso das políticas do Partido Popular, do Consellero de Facenda e do señor Conde. E que é o fracaso. Falounos da balanza comercial externa, señor Puy, volvo a dicir, só é positiva porque temos a Inditex, porque temos a Citroën e porque temos a Repsol, pero vostede casualmente, e hai informes públicos, non fala da balanza comercial interna. Señor Puy, fale dela, vai ter a oportunidade agora de facelo. E veremos como que lle pasa ao noso país, señor Puy. E o que lle pasa é moi triste, ben o sabe o señor tamén consellero de Facenda, non? Por tanto, en fin, falou dunha realidade laboral, señor Puy, de verdade, e que por moito que o digan mil veces, aí fora non lles creen, non lles creen. Non lles creen. O que está pasando é que no conxunto do Estado temos 44,5 millóns de horas menos, e no conxunto de Galicia un 20% de horas menos. O que está pasando é que están sustituindo emprego de calidade por emprego absolutamente precario, por emprego de pobreza absoluta, nin precariado. É dicir, eso é o que está pasando e ese é o modelo que vostedes están defendendo. As prioridades nosas cales son, con urxencia, derrogar a reforma laboral, pero que é imprescindible xa, inmediatamente, ainda que o señor Puy dixo, sin necesidade de derrogar a reforma laboral, e que é imposible, é unha arma de destrucción de emprego, justamente. Eso é o que está a facer a reforma laboral. Volvo a repetir que o propio Banco de España no seu informe, nun dos seus informes, di que o obxectivo da reforma laboral do Partido Popular non era crear emprego, era devaluar internamente este país, é dicir, baixar os salarios. E como leo literalmente o que están dicindo o Banco de España, pois non deamos máis voltas. Falou dunha realidade, señor Puy, home, que eu creo que é inexistente. Falou do fondo. Mire, no flan anterior, vostedes non entraron por soberbia, non vostede que eu sei que seguramente con carácter doutrinal non compartiría. É dicir, se un defende os intereses de Galicia, non pode facer o que fixo a señora Muñoz antes e despois sustituída polo noso conselleiro de Facenda actual. Pero o señor Feijó que fixo foi por soberbia non entrar no FLA. Volvo a dicir o que nos dixo Montoro, o que pagou Juan Pueblo Galego por esa soberbia do señor Feijó. Puxo vostede exemplos desa magnífica xestión que plan de aforro farmacéutico, señor Puy, cantos medicamentos retiraron do catálogo. Falou da hepatite C. Eu volvo a lembrarlle nesta cámara, señor Puy, que falando de hepatite C, home, sería ben que a poboación reclusa, que son seres humanos que teñen dereitos, tamén podan recibir eses tratamentos, ou non teñen dereito, están sin recibilos. Señor Puy, non imos entrar xa no modelo que vostedes empregaron, pero isto é unha realidade. Entón, supoño que tamén terá vostedes a posibilidade de explicarnos por que razón sigue esa poboación reclusa sin acceder ao medicamento. Falounos, xa yo dixen na primeira intervención, si suben 90 millóns de euros o orzamento de sanidade. Para que, señor Puy? Para pagar o canon do hospital privatizado de Vigo e para seguir incrementando os concertos sanitarios. Casi 90 millóns de euros no caso de Povisa, que ten unhas listas de espera que non lle vou contar, non? Xa o sabe, vamos, en fin, despedidos todos. E despois, remato aquí. Señor Puy, señor consellero de Facenda, que nos atende aquí, si todo vai tan ben como vostedes din, por que siguen recortando? Si todo é tan maravilloso, si son magníficos xestionando, si a débeda pública, nada, 10.000 millóns de euros do presidente máis caro da historia, non pasa nada,
Si todo é así, por que non derrogan a lei 1/2012 de 29 de febreiro? Por que non volven a poñer en vigor o artigo 19 do 5º convenio colectivo da Funda Administración Pública? Claro, que aquí feitos, como decía a miña nai, moito te quero puchito, pero pan dasme pouquiño. Bueno, pois queremos pan, señor Puy. Queremos pan. O seu relato non é real, señor Puy. Poden dicir que a EPA, o que seña, 238.000 persoas en desemprego, que parece que son pequena cousa, non? Eu dígolle que o relato poden repetilo mil veces que non lles creen, porque a xente sufre, señor Puy. E insisto, como Foro Económico de Galicia, digo que di, o que deberían de facer é emendar as súas políticas. Gracias, señora Díaz. Grupo Parlamentario Socialista.